Boa tarde, mozas. Estamos aquí outra vez para continuarmos con o noso estudo da literatura galega. Hoxe, para isto, trataremos dous puntos fundamentais. O primeiro deles, as claves na conformación do sistema literario galego. O segundo, unha breve, concisa, pero esperemos que útil, temporalización da historia xeral da nosa literatura. En canto ás claves, falaremos de 6 claves principais. A primeira, que se trata dunha literatura autónoma, non supeditada a outras. A segunda, que se trata dunha literatura con un desenvolvemento histórico propio, con unha recuperación paulatina despois dos séculos escuros. A terceira, que se trata fundamentalmente dunha literatura de compromiso social e de compromiso patriótico. A cuarta, que se trata dunha literatura na que durante unha grande etapa predominou fundamentalmente o xénero lírico. A quinta, que se trata dunha literatura renovadora e recoñecida universalmente. E a sexta e última, que se trata dunha literatura profundamente asociada ao estado social da súa lingua, do galego, pero que ademais diso inflúe profundamente en como o galego é visto polos cidadáns, concedéndolle prestixio. Con respecto ao punto número 1, apuntaremos que esta literatura autónoma, non subordinada a outras, parte da base de que se escribe nunha lingua propia, como vimos o outro día cando falábamos do que é literatura galega e conviñamos que posiblemente o máis definidor da nosa literatura sexa que está escrita na nosa lingua. É unha literatura influenciada pola historia do país, con tendencias propias, que reflexa a maneira de vivir dunha colectividade. E neste sentido ten un papel simbólico que denota a existencia dun pobo, dando conta, en moitísimos casos, fundamentalmente das súas preocupacións colectivas. En canto ao desenvolvemento histórico específico, teremos que partir de que se trata dunha literatura con un grandísimo esplendor medieval, pero que despois carece de algúns dos movementos literarios fundamentais, neste caso o Renacemento e o Barroco, cousa que a diferenza das literaturas portuguesa e española, por exemplo, pero o feito de que durante eses séculos, os que coñecemos como séculos escuros, non se escribise literatura culta en galego, non significa, como ben sabemos, que non existise literatura, porque sí existía a literatura popular, nin que non existise unha vizosa cultura no noso pobo. Posteriormente, a literatura recuperarase de forma culta en Galiza e en galego no século XIX. No século XIX producirase a recuperación da poesía e, posteriormente, a finais do século XIX, a recuperación da narrativa. E a principios do século XX, a recuperación do ensaio e do teatro. Pouco a pouco, paseniño e coa grande crise da Guerra Civil, iránse recuperando e ampliando lectores para a nosa literatura. Se ben é certo que nunca teñen pasado dun 30%, problema que comparten hoxe en día moitas outras literaturas, que non é só un problema da nosa, pero que no fondo si temos que recoñecer que representa un elemento a mellorar para a súa pervivencia. En canto ao compromiso social e patriótico, temos que decir que boa parte da nosa literatura denuncia a situación do país, denuncia problemas como a miseria, a emigración, a agresión a unha cultura, a falta de liberdades, por exemplo, durante a dictadura franquista, e que, sobre todo, é unha literatura de compromiso. E este compromiso nace inicialmente na publicación de cada libro en galego co compromiso co idioma. A través do compromiso co idioma, a nosa literatura vai tocando todos e cada un destes problemas do pobo, todos e cada un destes poemas sociais, destacándose internacionalmente como unha literatura de compromiso, como unha literatura empeñada, como unha literatura de denuncia. Se ben é certo que grazas á relativa normalización cultural e á ausencia de determinados conflictos nos últimos 40 anos, a literatura se ten ido normalizando e ampliando
o seu abanico temático. En canto ao predominio do xénero poético, se ben é certo que históricamente se ten dito que o galego é un pobo profundamente sentimental, non será só por este motivo que a poesía teña triunfado, que teña representado un papel fundamental dentro da nosa historia da literatura e especialmente en determinadas décadas ou incluso poderíamos decir que en determinados séculos. Temos que tamén facer unha reflexión con respecto ao condicionamento económico e comercial. Publicar poesía sempre foi máis simple, publicar poesía sempre foi máis barato, e isto tamén ten cambiado na actualidade. Pero tamén estamos a falar, ademais dunha literatura de compromiso, dunha literatura que pensa no interior, que pensa no propio, tamén dunha literatura recoñecida e recoñecida universalmente. Si pensamos no número de habitantes que ten o noso país, resulta unha evidencia que é amplo o número das figuras literarias da literatura galega que teñen tido recoñecimento fora, pasando desde Rosalía a Castelao, a Manuel Antonio, a Blanco Amor, a Cunqueiro, a Manuel Rivas na actualidade e outros. E como último punto, decimos que se trata dunha literatura condicionada polo estado da lingua. En determinados momentos, e pola ausencia de poder administrativo, pola ausencia de capacidade de produción cultural, a nosa literatura ten representado o reducto de lingua elevada, o reducto de cultura, o reducto de prestixio do noso idioma. E neste sentido, a literatura galega ten sido históricamente unha ferramenta prestixiadora da nosa lingua. Con isto, damos as principais claves que concebimos para a conformación do sistema literario galego. Agora, pasaremos á periodización da literatura galega. Periodización que simplemente enumeraremos aquí e que en certa medida tentaremos traballar desde a reflexión individual, posteriormente poñendo conclusións en común. E por que digo desde a reflexión individual? Mirade, unha cousiña primeiro. Poderíamos establecer un marco cronolóxico para a nosa literatura desde o seu nacemento na etapa medieval, que pasaría despois, como xa dixemos antes, polos séculos escuros, unha época nos séculos XVI e XVII onde non se escribe literatura culta galega, ou prácticamente non se escribe literatura culta galega, onde só temos algúns sonetos, algunhas cancións, algúns vilancicos, un entremés, unha peza de teatro, entremés famoso sobre a pesca no río Miño. Pero despois, e amparados nesa literatura popular que xa dixemos que existía, a nosa lingua irá recuperando espazos, primeiro na Ilustración, que será o seguinte período que trataremos. A Ilustración, protagonizada entre outros por Martín Sarmiento, que tiña a idea de que o galego tiña que entrar no ensino, porque, como moi ben el decía, non se pode coñecer ignotum per ignotum, é dicir, non se pode coñecer o descoñecido polo descoñecido. E entón, non tiña sentido, como Frade dicía, que os estudantes estudasen latín con manuais en castelán, cando os estudantes non sabían falar castelán nunha sociedade que tiña a lingua galega como lingua de uso único en porcentaxes superiores ao 90%. Posteriormente, no século XIX, será a época do Rexurdimento, a época que todos e todas asociades a Rosalía, ou particularmente, e de maneira máis extensa, a Rosalía, Curros e Pondal, mas na que trataremos tamén o traballo dos precursores e, posteriormente, dos epígonos de Rexurdimento, é dicir, aqueles autores que comezaron a traballar a narrativa e comezaron a apuntar a existencia dun teatro en galego. Finalmente, temos a época contemporánea, que poderíamos dividir en catro fases. A primeira sería o período do segundo Rexurdimento, a época da xeración Nós, a época das Irmandades da Fala, de Castelao, de Risco, de Otero Pedrallo, de Manuel Antonio, de Rafael Dieste. Posteriormente, teríamos unha época de silencio,
pero que tiña voz no exilio, e a época na que Seoane e outros, en Argentina, a chamada quinta provincia galega, construirán un espazo de liberdade onde a nosa literatura pode seguir existindo, a pesar da opresión dictatorial que se vive na propia terra. Posteriormente temos un período de lenta eclosión que parte na década de 50 da creación da Editorial Galaxia e que poderíamos considerar que acaba en 1981 co novo Estatuto de Autonomía. Con ese novo Estatuto de Autonomía aparece o que chamamos de momento o período actual, porque non temos outra maneira de chamalo, é dicir, o noso tempo. Xa sei que a vos, polas vosas idades, vos parece que como vai ser o voso tempo o de 1981? Pero no fondo é o, porque no relativo aos factores que condicionan a existencia da nosa literatura, en 1981, cando co Estatuto de Autonomía, a posterior Lei de Normalización Lingüística, a entrada do galego no ensino, a aparición da televisión pública e moito máis tarde coa democratización dos medios de produción cultural vía internet, a nosa literatura pasará a liberarse dos límites que establece un Estado centralista, dictatorial e contrario á diversidade de culturas no Estado español. E aquí fixemos dunha maneira moi rápida un resumo que nos leva desde o século XII á actualidade. Agora vou-vos pedir a vos un pequeniño esforzo. Prescindiremos, iso sí, dos séculos escuros e da ilustración, porque non temos materiais do tipo dos que vos vou propoñer para traballar. Pero aquí chegamos á parte do voso traballo. Vou-vos deixar aquí, nos links, abaixo, unha serie de cancións que comezarán con Mendiño, na Idade Media, que irán pasando despois no Rexurdimento por Rosalía, Curros e Pondal, para seguir camiño adiante con Cabanillas nos principios do século XX e despois Celso Emilio Ferreiro, Darío Xoán Cabana e Pilar Pallarés. Con todas estas cancións tentaremos ir creando un marco histórico envolvente da nosa literatura. Non son cancións escollidas meramente desde un punto de vista cualitativo. Non estamos dicindo que con isto os temas que vou colocar aquí abaixo sexan as obras máis representativas da nosa cultura, pero si nos facilitan unha cousa. Lembrades que sempre falamos para a poesía de que a poesía no fondo é música, porque ten unha rima, porque ten un ritmo, e que no fondo todas as letras de canción son poesía. Se tivésemos que ler unha novela ou incluso un conto de cada unha das épocas para facer este tipo de reflexión, non nos chegaría o tempo desta aula. Desta maneira, sí. Entón o que vos propoño é xogar con poemas destes autores que eu vos dixen, musicados por grupos actuais. Escoitade os poemas tranquilamente, escoitade as cancións que dan forma musical a estes poemas unha ou dúas veces, e o exercicio que vos pido é moi simple. Simplemente se trata de que, debaixo dos espazos que vos vou deixar nun documento digital que tamén terá link debaixo deste vídeo, tituledes doutra maneira cada un dos poemas. Por que titulalos? Porque é algo breve, porque é algo creativo e porque, se facemos ben este exercicio, ese cambio de título demostrará que temos comprendido de que trata o poema, que o temos interiorizado. É moito máis rápido que un resumo. Parece a priori máis fácil, pero por favor, facede con sentidiño e demostrádenos a todos e a todas que sodes capaces de pensar un pouquiño máis alá dos propios versos literais do poema e retitulalo con aquela idea que crea en vos. Veña, vémonos pronto, botovos un pouquiño de menos ainda que siga falando con vos, unha grande aperta e desfrutade da tarde. Chao.